Estamos con a tía Cal na súa casa, en Domaio. Gracias por permitirnos estar aquí. Se lle parece, vamos a empezar con a entrevista. Sí, pero antes deixame dicir que estou moi honrada de que estiñades aquí facéndome unha entrevista. É a primeira vez na miña vida, ou seña que moi contenta. Nós tamén de que non a vou conceder. Sí. Como foi a súa infancia na Habana? Que houve ali que lle influíra o resto da súa vida? Pois está moi ben, porque eu doume conta que son a muller que son, porque aqueles 9 anos puxéronme no carreiro, porque na Habana pasou o tempo nun lóstrego, e parece que son 9 anos que influyen pouco, pero ali meu pai todas as noites ao serán falábanos, en vez de falarnos de Caperucita Roja, falábanos de Muras, e veña a falarnos de Muras, do río, dos montes, do cabalo, do muiño. E cando cheguei a Muras, cando chegamos de 9 anos, pois efectivamente todo era como el mo decía, o sea, eu estaba, como se dixéramos, moi ben informada. Pero como era a Habana que eu vivín? Pois era casi un pouco de Muras. Ou seja, tú salías fora, había primas, curmáns de miña nai por todos os lados, e eran familias numerosas, ou seja, meus tíos tuveron pois 10 fillos, algúns daquela. E como eran as curmáns de miña nai? Pois todas traballaban, ou seja, unha era farmacéutica e miña nai era a súa amiga da alma, chamábase a tía Olanca. Íbamos moitas tardes a estar con ela e mamá na trastenda ali a falar eu cos meus primos. Outras eran administrativas, pero todas vivían de seu e traballaban. Entón, eu cando cheguei a Muras, unha das cousas que non houbo nada que me sorprendera negativamente, pero sí que as miñas primas, as miñas curmáns de Muras traballaban moito fora e na casa, pero non cobraban diñeiro, non vivían deso. Recordo que lle dixen a mamá: mamá, a mí non me gusta nada o de miñas primas, porque claro, eu pensaba que o traballo necesitaba que fora correspondido con unha economía, non? E iso efectivamente formou a miña vida, porque eu tamén cheguei da Habana pensando en que tiña que traballar en algo e vivir do meu traballo. Ou seja, que sí, que a Habana para min foi unha escola, foi unha diferencia grande de como vivían as miñas parentas en Cuba e como vivían as miñas parentas en Muras. Como ve a diferenza entre a súa infancia e a que tiveron os seus fillos e a que teñen agora os seus netos? É outro mundo, fíxate, outro mundo. Ou seña, eu doume conta que todo é como moito máis a presa, porque eu tuve 4 fillos. Entre como foi a infancia dos 2 máis vellos a como foi dos 2 máis novos, xa distinto. Ou seña, os 2 máis vellos, os fins de semana, o sábado, habían de estudiar o inglés. Non, o inglés sabíano. Habían de estar facendo algo, neste caso o alemán, porque o meu home
eles estudiaron o inglés porque fixeron a primaria en Inglaterra. Despois conto vos si queredes. Pero o meu home estudiar un bachillerato que daquela, coa guerra, era os idiomas eran o francés e o alemán. Era médico e dixo un día: mira, a min interésame moito que os fillos falen o inglés, gústame moito, pero o alemán para min tamén é un idioma de cultura e de ciencia sobre todo, porque eu como médico doume conta de que Alemania ten moito que ver na medicina. Entonces eu dixenlle que non tiña ningún inconveniente en que os nenos foran os sábados, que xa buscaría eu, a falar alemán con algún alemán de Vigo, que había xente de Alemania aquí. Efectivamente, foron os sábados. Pero chegaron os dous seguintes, plantouseme Antón e dixo: non, como o sábado? O sábado non, o sábado de festa non se traballa. Ou seña, que xa na mesma educación familiar foi moi distinto. Os dous irmáns vellos, non che digo nada comigo, non tiña nada que ver. Ou seña, eles foron moito máis moito máis autónomos que eu. Eu estaba máis pegada a miña nai, non moito máis pegada á casa. O sea, eu na Coruña nunca tuve amigos nin amigas, sempre estuve na casa. Mamá levábanos ao cine, pero íbamos os 4, nosotros e ela. Sí, é moi distinto. Eu penso que mellor que o mundo vai para diante, ou seja, que mellor ahora. Cales foron as causas do seu retorno a Galicia e como recorda ese longo tempo sen seu pai e con súa nai só ao cargo da familia? Bueno, vamos a ver. Meu pai daba gloria, non sabes, era moi queredeiro, e mamá tamén, pero el era máis queredeiro, a que tiña máis firmeza era mamá. Eu recordarei toda a miña vida, recordo o día que no peirao da Habana el quedou abaixo e nosotros estábamos arriba no muelle e vino chorar a el e a miña nai. Aquel día eu deixei de ser nena. Aquel día doume conta que cambiou a miña vida e xa me sentín unha adulta, xa me din conta que a vida había que ganarla, que había que traballar en algo e que si foi un momento moi duro deixar a meu pai ali, pero claro, el quedaba porque un oso tiñamos que vivir do que el ganara. Sí. Contesteiche. Sí. Como recorda a súa experiencia na universidade nos anos 40, con moi poucas mulleres nas aulas? Vamos a ver. En Dereito había unha. Dereito e Filosofía estaban no mismo claustro. Éramos, claro, estábamos xuntos. Había unha guapísima de Vila García. En Filosofía éramos máis mulleres que homes, pero vamos a decir así, falando, éramos poucas mulleres e moitos máis homes. Por exemplo, eu conocía homes que estudiaban, que eran moi bons estudiantes de química, de farmacia, de medicina, porque éramos poucos. Entonces, o primeiro ano non nos conocía, o segundo ano tampouco, pero xa cando
Cando levaba 4 anos ali, eu sabía que fulano era un fueraseide, que o outro tal, ou seña, había unha sociedade máis masculina que femenina. Había machismo. Sí, e hai, non? Ou seña, eu non sentía o machismo, vexo dende... Ou seña, eu doume conta que eu cheguei á Universidade de Santiago e que en certa medida eu dábame conta que aquel non era o meu sitio. Entendes? E por qué? Porque unhos pisaban firme ao meu lado e outras andábamos a velas vir. Ou seña que sí, que non era... que había machismo. E penso que ainda o hai. Inda que anduvemos moito, inda que anduvemos moito, hai machismo. Ademais, desde que te ergues hasta que te deitas, está ao redor. É como algo que está... Vou a decir, por exemplo, meu pai. Meu pai foi un home, se te digo, moi bon, pero cando rematei o bachillerato e sentín que meu irmán dixo que iba a ser médico, eu dixen, eu que vou a ser? Porque claro, tampouco eu movíame nunha familia culta, eu movíame nunha familia do rural, aínda que na Habana era urbana, pero as conversas e tal, eu non sabía, por exemplo, non se me hubiera ocurrido decir que iba a ser médico, non se me hubiera ocurrido, xa ni se me planteaba. Pero que pasaba co meu traballo? Eu sí que era consciente de que tiña que traballar, que tiña que traballar e que ganar dinheiro para min, pero como foi o asunto este que te iba a contar? Volveme a facer a pregunta. Había machismo. Sí, hai machismo, pero... Como recorda a súa experiencia na Universidade nos anos 40? Pois eu cheguei da Habana e no Muelle da Coruña estaba unha amiga de mamá que tamén tiña negocios co seu home en Cuba e tal, pero que naquel intre estaban de vacacións na Coruña. Estaba a agardarnos e dixolle, Elena, búscame un colegio para los 3, que vayan los 3, dixolle a amiga, e tamén unha casa que quede perto da escola. Aquelo que pareceu unha tontería que estou a escoitalo foi como se me abriran o paradiso. Entrei nunha escola con 9 anos e salín con 17 e foi a época felicísima da miña vida. Non houve un ITPS e os profesores todos eran moi tratables, moi bons, moi garimeiros, ou seña que eu estaba nunha segunda casa, a miña e despois a escola. E da Coruña pouco teño que contar, pero o asunto do machismo non o sentín nunca hasta que rematei o bachillerato. Cando rematei o bachillerato, o meu irmán dixo que iba a ser médico un día, dixo. E eu escoiteino e dixen, e eu que vou a ser? Comecei a pensar que é o que me gustaba do que estudiaba.
tuve tres profesores que non podía velos mellor. Todos eran moi bons, pero tres marcaron a miña vida. Un era de geografía, don Salvador Parga. Outro era de latín, don Carlos Gómez. Outro era de francés, don Carlos Gómez. E outro era de don Carlos Gómez, facía latín e francés. Pero don Miguel Ens era de matemáticas. O sea, os tres estoulles moi agradecida, porque axudaron a facer de min unha muller. Ou sea, eu, por exemplo, cando o meu home me dixo teño que ir pola Europa desenvolvida, pero ti tes que vir comigo, inmediatamente dixen que sí, e fun, claro, porque eu en francés estaba, movíame moi ben, seguramente non o falaba perfecto, pero todo o mundo me entendía e eu entendía a todo o mundo, ou seña que foi para min un adianto moi grande o poder entenderme con esa xente. Entonces, cal era a pregunta? Como recorda a súa experiencia na universidade nos anos 40? Bueno, que pasou na universidade? Pois que cheguei e non era o de aquí. Non era. Aquelo non era o de aquí. Que pasaba? Eu ali pasaban os profesores polo meu lado como se eu fora un fantasma ou foran eles. Víanme na rúa e ali non eras ninguén. Por suposto, vou te contar un conto. Unha compañeira fantástica, que estudiábamos xuntas, quedábamos de noite estudiando, morre o pai. A nai, de Lugo, dícelle que ela tense que ir para a casa porque ten un irmán estudiando farmacia. E non hai cartos máis que por o irmán. Entonces eu dixenlle a ela, no, muller, pero ti por libre, vaste pa Lugo e eu mando os apuntes. Non, de ningún, porque era boísima, boísima. Despois foi directora dunha escola de Lugo, o sea. O caso é que quixen falar co jefazo, co decano, e dicirlle que eu comprometíame para que ela pudera ir facer os exámenes libres. Non me recibeu. Entonces meu obedele díxome, Antía, díxome don fulano que quería usted falar con él, pero eso que usted quere decirlle, porque él xa se deu conta que usted o que quería era falar da señorita fulana de tal, non pode ser. Ou seña, non pode ser, don fulano non quere exámenes libres, e acabouse. Ou seña, que toda España tiña exámenes libres, pero en Santiago este señor dice que a lei ali non se cumple, e non se cumple, pero nin tan siquer podes falar con ele, nin tan siquer. Era unha mala persona? Pois non a era. Era, eu diría que un bon home, porque no grupo meu había xentes, rapazas, fillas de xente grande de Santiago, que había que aprobalas, porque naquel intre estaba moi admitida, pero él costaballe traballo, non sabes? Poñías a tatexar diante delas e dicir, señorita, porque señorita, ou seña, que con quen dicindo, non me metas en líos, estudia, non? Ou seña que era un bon home, vaya, quero dicir, pero non se lle entendía nada, seña, moi... E dicen que de latín que era o mellor do mundo, o mellor sí, pero eu o latín que sei enseñou don Carlos Gómez na Coruña. E además gústame moito o latín e pareceme unha perda
pois que os meus fillos non tuveran un pouco de latín, non sabes? Ves o castelán desde outra visión. En fin. Avanzade na seguinte pregunta. Estudou comercio, magisterio e especializouse en xeografía dentro da carreira de filosofía e letras. Mira, eu dixen que iba a estudiar, que me gustaba a xeografía, entón fun xunto de don Salvador Parra. Don Salvador, para estudiar xeografía, filosofía e letras. Eu movíame nun ámbito que xa che digo que era máis rural que urbano, non? E filosofía e letras eran dúas palabras que non se escoitaran nunca. Ou seña que, claro, cando miña nai sinteu que eu andaba a decir que iba a estudiar filosofía e letras, a má díxome: mira, andas a decir unhas cousas que ten que saber papá, ten que sabelas, porque papá é o que sabe. Pero que pasaba? Que o meu irmán dixo que iba a ser médico e non tiña que saberlo papá. Entonces, eu, claro, dixenlle que, bueno, que sí, que escribelle a papá e dillo. Escribelle a papá, e papá contesta que bueno, que non hai pa todos, o sea, que xa de primeira, papá tiña unha tenda de como se chama, que empeña, unha casa de empeño na Habana Bella, moi perto do Capitolio, ou seja, quedaba perto do núcleo bon da Habana, pero era un barrio de pequena burguesía, ou seja, de xentes traballadoras, moito galego por ali, ou seja, un barrio moi queredeiro. Si, eu pasei non moi ben ali, pero, bueno, de pouco puxe. Entonces a casa de empeño tampouco tiña moito puxe. Cando foi de eso, dixo que non tal, que non había pa todos, e que estaba pensando que o mellor que eu me fora a axudarlle a mamá. Wow. Non o puiden resistir, fíxate. E eso debo yo a Habana, non sabes? Porque se eu me houbera criado aquí, esa decisión de meu pai houbera me parecido mal, pero non. Que injusticia, pero que injusticia limpiar os platos, podeos limpiar meus irmãos como os limpio eu. Así que non acabo de entender por que ten que ser meu irmán e non podo ser eu. Papá é moi bon, papá é moi bon, e dende logo escríbelle e dille que a mí non vai falla que me axude ninguén, e que diga el o que ti vas a estudiar, porque ti vas a estudiar. Claro, aquilo gustoume moitísimo. Eu sempre penso que son a muller que miña nai quixo, porque claro, parece que non, pero naquel momento dicenche, por aquí non podes ir porque non hai cartos, eso é moi normal, hai que aceptalo, pero podes ir por aquí, efectivamente. Entonces, eu dixen eu naquel colegio, se te digo que non, mellor non hai na miña vida, e fíxeme moi amiga de unha compañeira, que era tamén apoucada como eu, pero cando lle dixe, mira, contestou o meu pai que estudie comercio. Comercio? Era poucadísima, pero puxo unha cara de noxo. Comercio? Pero, tita, ti é máis eu, co bachillerato que temos, o que debemos de estudiar é magisterio. E eu, entonces, cheguei pola noite á casa e dixenho a mamá. E dixo mamá, gustabache máis, verdad? E dixenho, sí. Pois, fai o que dice papá e despois faste maestra. E non perdín un minuto. Inmediatamente puxenme a facer
puxeme a facer en Santiago magisterio, porque para facer comercio tiña que ser na Coruña, e xa estábamos vivindo en Santiago. Pero fixen as dúas cousas a un tempo, ou seña que o mismo iba a clase de mecanografía para comercio, que estudiaba pedagogía para esa... Bueno, o caso que en 1941 eu tiña dúas carreiras, unha de comercio e outra de magisterio. Entonces dixenlle a mamá, bueno, cal escollo? E dixo a mamá, a que che guste máis, ou sea, a que che guste máis. E dixen, home, a mí como gustame o magisterio, pero as maestras de Muras, as que dan clase polos montes, non a de Muras mismo, sino a que está en Xalgaiz, por aquí, por alá. Pois, cando veñen a Muras a falar, o domingo a misa, contame cousas que meten medo. Que che contan? Pois mira, contame que teñen que pedir brazadas de palla aos pais dos alumnos para dormir. De que teñen que ir por auga á fonte, porque a escola non ten auga. E o peor de todo, que a porta da escola todas as noites sinten ouvear os lobos. Mamá quedouse así e díxome, ti ainda andas a pensar na xeografía? Sí. Pois mira, estudia xeografía. Entón eu fume matricular, entrei, xa digo, en outro mundo. Aquel non era... Que efectivamente estudiábamos, bueno, todos eran gregos, menos Moralejo. Había o costume de tomar lista de asistencia. Como xa eras bachiller, tiñas o don, non? Entón dicían, cal Vázquez, doña Anita. Eu erguíame e dicíalle, profesor, non soy Anita, son Antía. Antía? Iso que? Porque eran gregos, non? Entón eu dicíalle, pois é unha santa italiana, nai de San Eleuterio, e todos os compañeiros, o requelorio, tomárono de broma. Ou seña, como eran moitas clases e moitos gregos, cada vez que pasaba o asunto, todos facían coro comigo, non? Contando o conto. E aquelo tiñame un pouco achicada. Ou seña, eu dicía, teño que ter pa diante, porque mamá está a darme azos, pero papá cree que entendes, ou seña, sentíame un pouco fora de xogo. O caso é que un día, polo medio do curso, cambian o profesor de... Bueno, os profesores non che digo que señan bons ni malos, non enseñaban, tiñas que estudiar todo de memoria, o tema 1 non tiña nada que ver co tema 2, o tema 3, o sea, unha cousa completamente diferente do colexio de aquí. Que pasou comigo coa universidade? Pois que sí, que eu aproveitei o tempo, e levei premio extraordinario, porque estudiaba todo o que podía, pero sí que me enseñou a universidade a darme conta que non sabía nada, que tiña que comenzar de cero a estudiar en serio. E además dixenlle a mamá, dixenlle, non me movas nada de sitio, porque teña o curruncho o flexo, porque agora é cando empeza o asunto. Bueno, efectivamente, cando iba en terceiro de carreira, un guapo mozo, un día, achegaseme, e dun xeito especialísimo, díceme, como te chamas? E eu dixenlle, Antía, e ti? Antonio. Non sei que tiña aquel mozo, pero sí que proía, sabes? O caso é que
xémonos mozos. El, ao pouco tempo, xa me dixo que os estudios meus e os del non casaban, xa mo dixo. Pero eu non entendía deso, ou sea, non lle fixen moito caso a asunto. O caso que, claro, ao rematar a carreira, eu pensaba facer oposicións a profesora de geografía. E cando el me dixo, non pode ser, de ninguna maneira volvemos a repetir o da casa de teus pais. Eu non me separo de ti, ti te separas de min, e ademais os estudios que tes, has de atopar traballo, sobrarás de traballo. Un día, un sábado, chega e dice, vamos a casar porque eu non podo ir a Muras, agora tú vaste en maio, agora tú vaste para Muras, un día para ir, outro día para vir, eu teño os enfermos, non podo de ninguna maneira, temos que casar. Pero claro, eu non quería repetir de ninguna maneira a vida de miña nai. Como era a vida de miña nai? Pois a vida de miña nai era que la quería. E meu pai era un santo, ou seja, non había nada negativo na vida de miña nai, pero non era a vida que eu agardaba, ou seja, estar agardando polos cartos que chegaban de Cuba con unha guerra que non chegaban, que de ninguna maneira eu estaba disposta a eso. E dixenyo, eu estaba moi enamorada tamén, pero de ninguna maneira repito a vida de miña nai. Ou seña que isto non pode ser. E veuse pa Vigo e quedamos neso. Eu estaba, desde logo, dábame pena, porque tamén estaba enamorada, e non lle vi así un arranxo de hoxe pa mañán, pero estaba moi resolta que eso teña que ser desa maneira. Claro, además, meus pais non tiñan cartos, e eu, os cartos que tiña era a posibilidade de traballo. O caso é que a maneira de ser de Antombeiras era moi boa, a muller que vin dar tamén axudou moito a ele. Bueno, o caso que convenceume de que efectivamente que tiña que traballar, pero o traballo está en Vigo, porque vamos casar, ou seña, ti tes que vir para Vigo, sí, pero si pareceme moi ben, pero mira, vou a falar con fulano que nos presta casa, porque el tiña a clínica nunha casa, no terceiro un compañeiro, un amigo, que era galeguista tamén, deixou, era abogado, deixou a mitad da casa para despacho e a outra mitad deixou a él para dormir. Entón tiña a cama e dixo, nada, falo con Valentín que nos deixe e tú buscas casa que se vexa o mar e que non haxa que coller o tranvía para ir a traballar. E efectivamente convenceume e casamos e fomos a vivir, empecé a buscar casa, pero non atopaba, ou había que coller o tranvía ou non se vía o mar, hasta que un día Valentín chamoume e díxome, Antía, non atopache casa? Non, pois teño eu unha de Don Manuel Gómez Román preciosa, que ademais vaiche gustar moito. En donde? Pois en Doutor Cadaval, a 10 minutos de aquí, ou 5 minutos, efectivamente. Unha casa preciosa, feliz, pero Ixeño naceu na casa de Valentín. Ou seña que tuvemos 2 anos ali porque, efectivamente, eu non atopaba casa. Fomos para Doutor Cadaval e o traballo non aparecía. Claro que sí que había traballos. Había traballos. O Instituto Santa Irene, San José de Cluny, a Casa de Comercio,
ou seja, sí que teña, eu presentaba o meu papel de estudios de moi boas palabras, pero a hora de pagar non me pagaban o tranvía que me levaba. Entonces eu chegaba a casa e que tal? Ten que ser así, tita, ten que ser así. Eu traballei 5 anos no Hospital de Santiago limpiando cus de vellos sin cobrar un céntimo. O sea, que non me veis con conto. Tens que, Antonio, non malvendo o meu traballo, porque hoxe non o preciso, pero o día de mañán non malvendo o meu traballo. O sea, de ninguna maneira eu estou disposta a traballar arreo, pero que me paguen a persona que me ven a sustituir, porque claro, eu non pedía moito diñeiro, eu pedía que a persona que tiña que ir para casa a facer os labores que eu facía, eses cartos que foran, pois non, ou seja, ganaba moito máis a persona que viña a casa a traballar que o que eu. Entonces eu seguín estudiando, cando tuvemos un fillo, pois era o problema de que unha noite díxome vamos ir ao cine, porque eu vexo os meus amigos que teñen fillos e que van ao cine. Si, pero que facemos co neno? O neno dorme toda a noite, non despertou nada, pero vamos lo deixar. Pero tú non ves que de noite non despertou nunca, por que vai a despertar hoxe? E fomos ao cine, que quedaba enfrente da casa, o sea, quedaba enfrente da casa. Pero cando salimos do cine e pasei as vías do tranvía, dixenlle, o neno está a chorar. Seguramente foi unha corazonada, pero chegamos e o neno de sudor, todo chorando as lágrimas, o sudor, nunca máis, claro. E dixo, non, vamos a coller unha rapaza para cuidar do neno e tamén que te axude, porque claro, eu estaba estudiando, o seña, eu non deixei de estudiar nunca na vida, a verdade que me gustaba, pero sobre todo gustábame o que estaba a estudiar, porque tamén el un día pregúntame, por certo, tú que sabes de Galicia? E dime conta que de Galicia non sabía nada, sabía de Muras. Ou seja, para min, verdadeiramente, Galicia non existía. Para min existía Muras e Vigo. Entendes? Foi un trastoque. Entonces, con moita paciencia, empezou, inmediatamente regaloume o libro de Rosalía de Aguilar, bueno, que eu non daba feito do moito que tiña que ler e que estudiar. Chegou un momento en que eu dábame conta de que tiña que tirar a toalla, ou seja, porque efectivamente todos os anos iba a facer unha visita, ademais as amigas, as compañeiras, tal, Antía, mira que hai traballo en tal sitio, ou seja, xa chegou un momento en que eu dábame vergonza, porque era ir e vir como iba. Pero eu creo nos milagros. Non sei se nos panes e nos peces, pero os que me pasan a min, creo. Chega e díceme, teño que ir por Europa. Teño que ir por Europa porque non sei as escolas de estrabismo en España, non acabo de entender, e teño que ir a ver os servicios universitarios por donde van, porque teñen seguridade social, moi boa seguridade social, ainda nosotros non a tiñamos, pero ti ves comigo a ver
se arranxamos o do teu traballo. Fíxate que... E eu inmediatamente viñemos, e el empezaba a traballar ás 8 da mañán nos servicios universitarios, comía ali e remataba ás 5 da tarde. Eu comprei a guía Xet e iba vendo os roteiros da guía. Fomos todo por Francia, polo leste de Francia, e chegamos a Suiza, a Ginebra. E dixome ao chegar: aquí vamos estar máis tempo, porque teño o servicio universitario, é unha institución que estudia os desarreglos dos nenos no aprendizaje. Entón creían que o estrabismo era un desacougo desos. Efectivamente, pasei por 2 días, o que decía, por Ginebra, pero é moi recuca, moi pequeniña, e rematei, e claro, tiña por diante moito tempo, e eu lía o periódico, de paso que picaba nas cafeterías, lía o periódico porque aforraba de mercalo e porque non me manchaba as mans a tinta. Entonces, lendo o periódico en Ginebra, dice que o Museo de Pedagogía mercou un erdo de Pestalozzi. Pestalozzi era un pedagogo suizo que o estudiara na historia da pedagogía e que ademais quedara prendado del, porque era, bueno, un sistema moi bon, e ademais foi o que cando os estados desenvolvidos de Europa e de América determinaron poñer a educación pública, porque claro, había adiantos industriales, había adiantos científicos, e necesitaban xente preparada, de mans, de axuda. Cando leo eso e digo yo ao mozo que estaba, ao que servía, digolle: este enderezo queda moi longe de aquí. E dixo: ai, enseñoume, e era efectivamente unha institución grandiosa, e dixo: vou a ver que pasa, porque Pestalozzi algo novo ten que ter. Chego ali e non había ninguén, pero no claustro, alá no fondal, había unha luz potente. Entonces fun andando e había un velliño cunha mesa chea de papeles, e fun e puxeme as rentes da mesa. Miroume e dixome: usted que quere? E dixenlle: pois estudiei pedagogía, gusto de Pestalozzi e teño 3 fillos. E díceme el: que tempo tengo máis vello? Pois 5 anos. Xa lle pasou o sol pola porta. Como? Non pode ser. Eu veño de España e os nenos entran na escola aos 7 anos. Sí. Pois había de ver usted o que dice Pestalozzi nestes papeles. Empezamos a falar, bueno, quedamos amiguísimos e dixenlle: profesor, eu mañán poido vir cabo de usted ás 10 da mañán. Sí, porque isto sábeno moi ben os gobernos, pero non lles interesa. Ten que ser o boca a boca, así que veña usted que falamos o que usted queira. E 22 días en Ginebra puxo a andar na pedagogía, pero eu non pensaba no meu traballo,
eu cando el me estaba a dicir que os nenos ao nacer xa tiñan unha predisposición innata para saber, usted colle un neno, porno no peito da nai, recén nacido, porno no peito da nai, trae 20 mulleres ao rededor, saca, o neno ten que buscala inmediatamente, atopa a súa nai. É dicir, o neno cando nace ten 5 fiestras, os 5 sentidos, finamente preparados para mandar a memoria sensorial información e tal e cual. Bueno, resultado que quedei engallolada co señor. Cando pasaron os 22 días, despedíme e dixo, usted agora dixo que seguían camiño para Alemania, non? Sí, que voltamos no Oriente Express para París. Pois voulle dar unha tarxeta para unha alumna que teño eu na UNESCO. Pero, profesor, usted é un santo varón, pero esta señora está traballando na UNESCO, usted, ao chegar, chama por teléfono. Ela vai estar avisada. Vaille dar tempo cando ten tempo. Se ten que facer, usted, cando tempo vai estar en París? Non, pois, 10 días ou 15 días. Pois nada, usted chama, porque ademais ali é onde se está a cocer todo. Ou seja, que era encantador, encantador. Efectivamente, cheguei a París, chamei por teléfono, deume de hora, cheguei, e no camiño eu puxeme a pensar molestar a esta señora para que me volva a falar de pedagogía, que xa el me estuvo falando, pois non voulle decir si quere, se acepta comer un xantar con nosotros e contalle a Antonio todo o que eu non lle contei, porque eu non me atrevía a contarlle a Antonio todo o que estaba a saber porque parecíame que non me iba a creer, que exageraba. Efectivamente, chego ali e digolle, atentísima, e digolle, non, eu veño aquí a pedirle un favor, pero usted, si non pode, pois, tan amigos, pasa isto. E dixo, quedouse sin pensando, e dixo, veñan o sábado ás 12 ás 7. Tiñan 2 cabalos e levounos por a sede daquela estaba na avenida Clever, ou seña ao lado da actual, que ten moitas avenidas, levounos por unha avenida fora e paramos nun restaurante de carretera. Empezou a falar a contarlle a Antonio o asunto e cando rematamos, dícelle o meu home, se usted tuvera un fillo en edad escolar e puidera pousalo na mellor escola do mundo, onde usted o pousaría? Onde ela quedouse así pensando e dixo, contando a población escolarizada e contando a pedagogía utilizada, onde mellor se traballa no mundo en primaria é no Reino Unido. Entonces metémonos no coche, voltamos, e cando baixamos na sede, nada máis estar na beira da rúa, díceme, ao chegar, amigo, o primeiro que temos que facer é falar con Misemán e mandar a Hixinio a Inglaterra. Quedei que me pasou unha corriente eléctrica, non me quero acordar de Xina. Antonio, mira, primeiro temos que facernos a idea ti e máis eu, despois temos que facer a idea ao neno, despois temos que facer a idea aos avós, porque date conta que non é posible. E dixo, sí que é posible, porque non vai ser posible. Nosotros estuvemos tratando en Vigo de atopar un sitio
donde poñer o neno, porque saleu un neno de por qué, porque donde, porque cuando, porque, ou seña, non sabes que sempre preguntando, non tiña ningún afán, por exemplo, de subir ao monte, ou seña, non, era todo de parola. Díxome, claro, eu busquei por Vigo un sitio, porque díxome, hai que atopar un sitio onde poñer os nenos con nenos. Entón, eu recollín, pero claro, os nenos entraban de 7 anos e as escolas non estaban preparadas, as públicas non estaban preparadas, pero tiña 3 irmás monxas da enseñanza. E dixo, é mellor que mires no colexio de miñas irmás. As irmás non estaban en Vigo, pero sí que tiñan escola. E fun ao colegio da compañía, cheguei ali e dixenlle que tiña un neno de 5 anos, de 4 anos, que si podía, pues sí, collémolo. E poido ver o sitio, sí. E o sitio era un rectángulo enorme de sala, silliñas destas de nean postas a rentes da parede, e os nenos todos quietiños ali, e unha monxa con un varal non lles pegaba, pero si se movían dáballes que estuveran tranquilos. É dicir, que os nenos nin podían falar, nin podían moverse. Cheguei a casa e que bueno, que non podía ser. Entonces díxome el, vai ser mellor que ás 9 da mañán todos os días ti lle poñas clase contándolle contos dos que el queira.